Pois, non sei que hora é. Bueno, temos... Sin descanso. Temos 40 minutos máis ou menos de debate porque ás 8:10 pecha... Nos botan. Pecha o edificio e non temos máis tempo, entón xa non deixamos tempo de descanso nin nada. Se queredes facer algún comentario, se queredes preguntar algo, temos un micro, porque como se emite en streaming, por favor, decide o vosso nome e facede a pregunta que queirades. Pero que teño que facer por justicia aclarar un pouco máis un aspecto. Os equipos que interviron de forma interdisciplinar e moi ben coordinados, por certo, por a empresa constructora, por PEXA, porque supo... perdona. Que curiosamente é un gran... Sí. Unha gran axuda que a propia empresa constructora, neste caso PEXA, nos coordenou moi ben a todos, porque nos deu unha cobertura de intendencia que axuda moitísimo, non? E eu, vaya por diante, este reconocimento. Pero as subcontratas, que foron xa tamén converxentes con outras obras que estaban facendo, e eu coincidí con eles, son Renovatio, SLU, Forjas Chago, Corredoiro de Pedra Castelo e Carpintería González. O coordinador de seguridade, que estaba no cuadro que se despois expuso, foi Carlos Ángel Lago Sánchez. E citei antes a dous compañeros que moi generosamente facilitaron as diapos do Centro Galego de Arte Contemporáneo, que foi Cristina Nieto e Luz Gil, que además metimos en un aprieto porque se lle pediu o último das imaxes e se a concederon e tal. Si están aquí, pois moitas gracias, e se non están, pois que lle chegue. Sen máis, non? Non, pois nada máis as aclaracións de xusticia. Perdoa, pasas o micro aquí. Aquí a Teresa. Hola, Teresa Nieto. Eu non vou discrepar do que os tres interventes dixeron, porque dubido que ninguén que teña relación co patrimonio cultural poida discrepar ou ter unha visión distinta do patrimonio que aquí se expuxo. Simplemente me gustaría reforzar algunha cousa ou relacionala ou expresala de outra maneira. Creo que quedou manifestamente claro que é fundamental a fase de coñecemento de calquer edificio, inmoble, o que se vai a intervir, e que se require unha investigación, un análise, un coñecemento profundo, e que eso debe ser previo á execución do proxecto. E iso é moi duro nun momento no que os proxectos técnicos son casi unha especie de documento administrativo que son a veces unha especie de licencia para matar, non? Abren a porta a acceder a unha actuación, a unha construcción, a unha edificación, sin que realmente este moi claro en que medida ou como esa actuación se vai desenvolver. E cando esa intervención se produce sobre o patrimonio construído, se me permitís un xogo de palabras, que seguro que sabes moitas veces, hai un problema de aptitude, de capacidade, de coñecemento, de formación, pero fundamentalmente hai un problema de aptitude, de en que posición que vai intervir está diante desa ben patrimonial. É certo que alrededor de calquera intervención hai moitos intereses, pero moitas veces as intervencións están guiadas e hai unha expresión que eu repito moitas veces que de Álvaro Sisa en un artigo tamén sobre unha intervención sobre o patrimonio, esa infantil tendencia dos arquitectos para modernizar. É dicir, en que medida o proxectista, o que está facendo esa intervención, está ao servizo do ben patrimonial e non ao revés, non sitúa o ben patrimonial ao servizo do que sexa, do seu traballo, da súa disposición. En eso, nesa actitude, hai moito de sentimento, non? E
eso se relaciona co que é o patrimonio cultural. O patrimonio cultural existe e é patrimonio cultural porque hai ese sentimento de que sexa considerado así. Entón, nesa atitude hai moito de sentimento. E un pouco relacionando coa realidade os procedementos administrativos, a xestión do patrimonio se ve sometida a procedementos administrativos que son comuns a actuacións de edificación, actuacións de intervencións que non teñen en conta, non consideran, non respetan a singularidade ou as especiais condicións desas intervencións. A nova lei de patrimonio introduce ese concepto de proxecto de intervención que é moi interesante e a pesar de todos os problemas que pode xerar e conflitos e disgustos a aplicación desa regulación, o resultado de obrigar a que haxa un estudo, un análise, un coñecemento previo ligado a aquella intervención que supoña a introducción de novos elementos, materiais, modificacións dos existentes, e vai ser tremendamente positiva. E sempre un exemplo, hai un tipo de intervencións que son moi máis na cidade de Vigo, sobre os edificios do Ensanche, que é a de admiralos, construir un edificio dentro e deixar a fachada como un influente. Bueno, pues, esta posición, esta nova exigencia de coñecer previamente, nun caso concreto, por exemplo, puxe de manifesto que esa estrutura que estaba arruinada e que se iba a demoler era unha estrutura de madeira dos anos 30, 50, que estaba nun estado de conservación impecable, unha estrutura mecanizada que tiña un valor patrimonial espectacular, que ademais era perfectamente capaz de satisfacer as necesidades e a conveniencia da intervención que se pretendía. E iso se salva porque se obriga a parar e a facer ese estudo, esa análise, esa documentación, documentar o estado de inmoble e a coñecer. Entón, bueno, esa é un pouco a reflexión, que non é nada diferente do que se falou, pero un pouco relaciona eso con a situación real. Sí, con respecto á primeira parte da pregunta, foron dúas partes ben diferenciadas. Con respecto á primeira, eu, a estas alturas da profesión, cheguei a un acordo importante que a deontoloxía profesional obriga, sí ou sí, a manter a autenticidade do edificio para non perturbar a interpretación do documento construído en ese arquivo xeral que é a fábrica, con seu contexto, seu contorno, etc. E esa deontoloxía está reflexada, ademais, desde o punto de vista xurídico. A lei obriga a esa conservación e obriga tamén a administración a ter e aos propietarios ter unhas responsabilidades. E iso é un feito democrático, votado no Parlamento de Galicia, que son unha instrucción que están aí que hai que cumplir. Eso como empezo a explicar a asignatura de patrimonio na Escola de Arquitectura, con isto e os conceptos. Eu non sei se non coñezo o programa de deontoloxía profesional da arquitectura, que é unha asignatura, non sei se está dentro desas claves a deontoloxía de respetar ese documento, non para poderlo seguir interpretando e non turbar a interpretación, non? Porque ao final é o único documento que está aí imperturbable. Non hai outro documento, ademais son interpretacións, e iso que hai magníficos historiadores, e aquí presentes hai varios, que son dunha objetividade, xa que non se comproba e tal, pero en definitiva son tamén fillos deste momento e de toda unha tradición. E despois hai unha cosa que a mí me parece importante, e xa non entro, xa me pararei, e aquí me quedo, como dicen os tertulianos de Madrid, aquí me quedo, non? Hai un tema moi importante que é o seguinte: non se pode despreciar a historia dos criterios, métodos de a conservación do patrimonio, neste caso arquitectónico. Manolo xa aí tocou ese tema e eu, moi ben, e eu justo. Tú lle preguntas a un restaurador que ten un edificio aí, non sabe quen é Boito, que fixo, que discusión tivo con Giovannoni, con César Grande, o Carbonara, etc., etc. E me parece que é descoñecer
toda esa documentación non está de acordo con esa obriga democrática ni con esa obriga deontolóxica. Eso é importante. Despois, con respecto a todo, ese é un tema máis administrativo que eu me perdo a estas alturas e por eso aquí me quedo. Non sei se Manolo... Comparto o tema. A mí o que me dá a impresión que tamén, igual que hai xente que está intervindo no patrimonio e non ten a formación, ou se a ten esquecida ou non a desenvolven en ese momento, non todos os que interveñen no patrimonio o fan con esa, xa non sei se é con P ou con C, a actitude, non? O sea, non o fan con intención de intervir no patrimonio, desgraciadamente. En moitos ou na maioría dos proxectos que ti ou eu nos temos que ver no noso traballo diario. Tratando de un ben de interés cultural, dun monumento, a postura de Iago, isto é así porque o día a lei e acabouse a discusión, está clara. Cando se trata un ben catalogado, que non temos claro na ficha de catalogación do plan porque está catalogado, si porque a fachada dese edificio compón unha escena urbana e o único que interesa é que teña pois, 3 eixos, ventanas de eixe vertical e unha galería na planta segunda e pouco máis, tamén é máis difícil exixir esa dedicación no que está facendo un proxecto que en moitos casos, e tamén desgraciadamente, ele está intervindo porque quere facer unha cafetería no baixo ou unhas vivendas na segunda planta. Está obrigado a intervir en ese edificio porque está protegido, porque está catalogado con unhas determinadas reglas do xogo. E a min pareceme que calquera libre está completamente legitimado para estar en contra do código técnico en canto aos criterios de illamento de humedade ou estar en contra da norma sismolóxica en canto ao coeficiente que lle corresponde a Galicia ou parecerlle pouco ou moito ou a cámara de ventilación que hai que poñer para evitar a radiación del radón. Pero ten que facer o que di a norma. Bueno, pois no tema de patrimonio creo que hai moita xente que está legitimada para non considerar o patrimonio cultural ou parecerlle absurdas determinadas proteccións ou innecesarias ou considerar, non sei, que o modernismo galego non ten un valor desenvolvido tal que mereza unha protección. Pero como está nunha norma, que ten un procedimento de tramitación, se ten que axustar a ela. E axustar a ela exixe facer un esforzo. O que nos toca a nós é detectar que ese esforzo este equilibrado, este axustado á realidade do edificio. E aí está, eu creo, que a dificultade, que é onde se nos pide a nós ahora un esforzo, que probablemente cando os plans seguintes, os novos, desenvolvan esos conceptos e sepamos claramente por que se protexen os edificios, que debía ser o ideal, sepamos que se o que van facer é cambiar unha fachada, teñen que facer un estudio moi exhaustivo da fachada, pero que se van facer é acondicionar un aseo na planta segunda, ese aseo está transformando outro baño que se cambiou hai 20 anos e que non ten ningún valor, pois que se pode tratar como un proxecto de restauración, de intervención arquitectónica que teñen que ter en conta o diámetro das tuberías e non outras cousas. Pero ahora mesmo a situación actual pon nas nosa responsabilidade esa discriminación de cuestións. E, bueno, pois, toca non xogar con ela. Me parece claro que nos catalogados hai incluso unos meros requerimentos de tipo conservacionistas, ¿no? Sí, sí, sí. Por lo tanto, lógicamente, en función dos seus valores e a intensidade dos seus valores, pois a lei e todas as normativas referentes a este sector da familia do patrimonio, pois pon unos obrigas graduadas de protección en función da intensidade dos seus valores, que son, digamos, abertos, porque sempre podrán ir revisándose. O que me refiro é que en esos valores polos que están protegidos os edificios, desgraciadamente, en moitos casos non están suficientemente explicitados na norma que os protexe. E hai moitas actuacións que o técnico, o arquitecto en xeral, pero podía ser calquer outro que interveña sobre ese edificio,
nin siquiera fai unha consideración mínima sobre estar intervindo un edificio protegido. Exixirlle en ese caso, que sería o lógico, entendo, que faga esa consideración mínima, que diga, oye, por que ese edificio que está protegido, ti non podes poñer en dúbida que está protegido, pero si podes, actuando de unha forma crítica, facer un xuízo de valor sobre os elementos en onde están depositados esos valores que en teoría se protexeron, non é que non o fagan, é que en moitos casos se negan a facelo. Dicir, non, aquí o técnico de patrimonio deste, entón ti dime se teño que manter a fachada, eu xa interveio dentro, ou dime se teño que manter a fachada e os forxados, eu xa farei a tabiquería. Eso, eu creo que é unha situación, entendo que é un pouco a que se refería Teresa, non? Me refiero a que esa posición, situar os técnicos diante da necesidade de posicionarse diante dos desprotegidos como unha intervención, non como unha actuación de edificación, que é o habitual, a posición habitual diante dun inmoble que forma parte do patrimonio cultural, que todos os reconhecimos así, e creo que, o sea, non quero levar o tema, porque evidentemente hai moitos edificios que administrativamente teñan consideración de patrimonio cultural que probablemente non nos sexa, igual que hai moitos outros que non a teñen, non teñen ese coñecemento e deberían terlo, non? O sea, eu estou falando de aqueles que de verdade forman parte do patrimonio cultural. O feito de que haxa esa consideración de unha intervención sobre o patrimonio cultural como unha actuación diferenciada que é unha actuación de edificación obriga a que se enfrenta a ese tipo de intervención a ter en conta que primeiro hai que ter un coñecemento do aquilo sobre o que vai intervenir. Porque non sei, perdón, decisións como este edificio, isto ten unha apariencia de ruína, porque os falsos sitios están caídos, porque os pavimentos, as tarimas están, esta estrutura, isto é unha ruína, isto non vale nada, non? Que é un suizo crítico, o sea, nada crítico, que simplemente a pinta que ten isto de que, mi madre, isto se cae, non? E que como pode ser que se pase desa posición a isto é unha estrutura increíble, que ten un diseño, unha calidade de execución, porque se pasa de unha posición a outra, porque hai un posicionamento diante do edificio, un recoñecemento de que o que hai ali, non xa unha posición de partida de que é unha ruína e imos tirar con todo. Que a lei recoñeza o diseño, o defina a existencia dun proxecto de intervención, supón que esa posición de que vai intervir ten que responder a outra actitude distinta da que estábamos... Pero eu entendo en eso, no que comentabas agora, eu entendo que aí sí, a solución é que decía Iago antes. É un problema de deontoloxía. O sea, ter en conta o patrimonio cultural ou as condicións derivadas da protección cultural nunha obra de arquitectura é unha obriga para un arquitecto. Pero eu entendo que ao mesmo nivel e da mesma categoría que considerar a resistencia do solo, a norma de accesibilidade e o illamento térmico que teñen que ter as paredes. E como todos sabemos, ou polo menos os do gremio de arquitectura sabemos, esas consideracións que parecen lóxicas non o son para todo mundo. E hai quen diseña sin considerar para nada se o muro vai condensar na cara de dentro ou de fora ou na intersticial. É un problema de mala deontoloxía profesional, de mala profesionalidade. A actitude de un arquitecto, neste caso, ante unha intervención arquitectónica sobre un edificio protegido é un valor máis, un dato máis, un parámetro máis ao que está obligado a ter en conta dos moitos, cada vez máis regulados ou menos regulados que ten a intervención. Agora ten que ter o manexo, a experiencia, as ferramentas para saber manexar iso. A mí, se me encargaran un quirófano para tal, eu que penso que son unha persoa bastante sensata, negaríame a facer. Porque non teño esa experiencia de todo o que hai que cumplir para facer que ese quirófano funcione. Bueno, pois hai moita xente que lle encargan, xa non restaurar, intervir en un edificio protegido e acepta o encargo sin ninguna consideración e, ademais, sin participar en nada
en un aspecto singular e primordial desa intervención, que é que está actuando sobre un patrimonio protegido común. Bueno, pois vai sair con unha eiva, unha carencia inicial moi grande. Ás veces, co esforzo dos técnicos de patrimonio ou da legislación, pois aprenden, e ao mellor os ganamos para a causa. E hai outros que non aprenden e acaban facendo un proxecto pois encabezonados en tal. Bueno, pois é así a vida profesional, pero bueno, non, eso non sei se podemos cambiar. Hombre, la Marta. La Martita. Hola, buenas tardes. Soy Marta Becerro, restauradora. Me gustaría solo dar así como 2 o 3 pinceladas que me han llamado la atención, ¿no? La primera es que el concepto este de archivo documental, o sea, un monumento como un archivo documental, me parece que como principio, o sea, como punto de partida, muy bueno, ¿no? Porque de alguna forma ya nos indica un camino, ¿no? Todos sabemos lo que es un archivo, todos sabemos lo que es un documento, todos sabemos que nos va a dar una información ahora y después, que no sabemos calibrar exactamente cuál es el valor de la información. Entonces, debemos respetar, porque lo que nosotros ignoramos a otros les puede venir bien, ¿no? Entonces, ese punto de partida de cara a la conservación de los monumentos, la verdad es que me parece muy bueno. También desde el punto de vista de garantizar la autenticidad del monumento, ¿no? Y también desde el punto de vista de garantizar que todas las intervenciones que se han hecho en el monumento desde el día en que se erigió, pues son a considerar, porque todas esas intervenciones lo que guardan es la memoria de cada uno de esos momentos, ¿no? O sea, también la idea que tú, Yago, formulabas al principio, ¿no? De que un monumento es la forma de una idea, ¿no? Entonces, primero es la idea genera una forma, la forma se construye con unos materiales, unas técnicas y unos artesanos, y se construye en un sitio que tiene una cultura, unas ideas y unos valores, pero es que a partir de ahí, a ese monumento se van a ir sumando todo lo que van aportando todas las personas que viven en ese sitio, que pasan por ese sitio, que batallan en ese sitio, que hunden ese sitio. O sea, va generando toda una información que el monumento guarda, ¿no? Y cuando se interviene, pues me parece que es buena idea que el punto de partida sea: esto es un sitio que guarda información, entonces vamos a procurar no deshacernos de esa información con una intervención que se tiene que hacer de cara a su conservación, ¿no? Y bueno, otra cosa que me gustaría comentar, que ya es archisabida, pero supongo que de vez en cuando hay que decirlo, es que yo observo que ahora, cada vez que sale un proyecto de intervención, pues está ya en su génesis, pues hay una voluntad de que haya pues todo un proceso, ¿no? de investigación, de analíticas, un proyecto previo y todo esto, ¿no? Me parece que toda esa génesis que ve que el proyecto tiene que tener unas determinadas características está en contradicción con cómo después salen las resoluciones de los concursos. Porque hasta la vista, un buen proyecto nunca va ligado a una baja tremebunda, porque es incompatible. Es que un buen proyecto siempre va ligado al trabajo de un montón de profesionales que necesitan cobrar para poder hacer un buen trabajo, porque hasta ahora también se ve que los buenos profesionales suelen tener una buena voluntad enorme, pero también necesitan comer. Entonces, efectivamente, si quieres un buen proyecto y una buena ejecución, necesitan dinero para ejecutarlo.
Entonces no puede ser que salga un concurso con un precio y con una filosofía en la redacción de ese concurso, pero luego la resolución del concurso vaya dirigido a una baja tremenda. Eso está en contradicción, eso de alguna forma habría que corregirlo, ¿no? O sea, si antes se valoraban las propuestas técnicas y las mejoras y todo esto, pues se tiene que valorar porque efectivamente eso genera un gasto. No puedes hacer mejoras ni puedes hacer un buen proyecto si haces una baja y tienes que atender a las necesidades de la obra, ¿no? Entonces ahí hay una contradicción que yo creo que de alguna forma habría que resolver. Y por último y acabo, también me parece muy interesante algo que se ha dicho antes y que nos ha vuelto a nombrar, que es otro proceso que hemos visto en los últimos años, que es nuestro patrimonio se está transformando en un producto comercial, ¿no? Y en el momento en que se transforma en un producto comercial, los intereses cambian. Y entonces necesita generar dinero, necesita generar publicidad, necesita generar expectación, necesita generar turismo, necesita muchas cosas que tienen que ver unas veces con lo que es un bien cultural, pero otras no. Entonces, pues ahí también yo creo que habría que fijarse un poco, ¿no? Cuando a veces se afrontan determinados proyectos, en realidad deberíamos también fijarnos qué es lo que queremos, qué es lo que buscamos, por qué abordamos esa obra, por qué la abordamos así, ¿no? Porque a lo mejor la abordamos de una forma que a la obra no le hace falta, realmente, no le hace falta pues al alcalde o le hace falta a otras personas, pero a la obra no le hace falta nada de eso que le vamos a hacer, ¿no? Entonces, desde ese punto de vista sí que creo que había que pararse a veces y reflexionar sobre eso, ¿no? Nada más, gracias. Todo ben, todo ben. Bueno, ahora que esté, por supuesto, de acuerdo con mi compañera Marta, hablando del monumento como documento histórico, todos estamos, bueno, además los que estamos aquí nos conocemos, ¿no? Entonces, sabemos que es primordial pues, conservar los morteros o bien originales o bien de reposición antiguos, ya no solo porque estén en buen estado y además porque pueden datar diferentes fases constructivas del monumento, o sea, pueden ayudar al trabajo que hace Rebeca, ¿no? Por ejemplo, el documentar esos morteros. Bueno, pues casi no siempre, hombre, yo cuando hago una propuesta siempre digo que eso hay que preservarlo, ¿no? Incluso aunque estén temblando. Bueno, pues es que como a mí me pasa como a ella, ¿no? Al final está estudiando los concursos y tal para ver si te encaja el precio y no sé qué. Yo creo que ahora me equivoco porque estoy viendo una intervención en Melón y otra en San Vicente de Pinol. Yo creo que es en San Vicente de Pinol, dice algo así como que, bueno, se centran como que los restauradores tienen que estar en lo que es justo la portada marcadita, la portada románica, el rosetoncito que está ahí también ya en algún momento. Y el resto de la fachada, pues hay que sacar todos los morteros, y más explícitamente dice los morteros de cal. Entonces, y el resto de la fachada, pues ya ni siquiera, ya no es para que intervengan restauradores. O sea, no lo proponen para que intervengan restauradores. Eso ya casi sería lo de menos. Lo que es importante, y esto pues va por Manolo, ¿no? Que puede tener control sobre lo que se hace en San Domingo, que revisar los proyectos, pues está bien que esos proyectos se revisen, porque ya, bueno, os lo he comentado muchas veces, lo sabéis, de que ponga pues a lo mejor en un baldaquino o en un gótico o una pieza a lo mejor excepcional. Yo estoy hablando de un paramento liso. Se retiran las juntas con piqueta y alcotana. Claro, yo me pongo a temblar, o sea, leo piqueta y alcotana y digo, bueno, vale, claro, nos tomamos con espatulita, bisturí y un cincelito. O sea, que esas cosas deberían estar, se deberían revisar.
Porque yo comento que es fácil copiar las partidas tal como vienen en una base de datos y pegarlas allí, ¿no? Pero eso es una barbaridad, que figure, o sea, no debería figurar. Como tampoco debería figurar que en una fachada es una iglesita románica, por supuesto con su historia posterior, se diga que hay que eliminar todos los morteros y especifique que hay que eliminar los morteros de tal. Me tendrá que explicar por qué, ¿no? Entonces, estaría bien, bueno, yo sé que no sois muchos, que todo lleva mucho tiempo, pero bueno, estaba bien revisar estas cosas, ¿no? Y nada más. Por alusións que di aquí, Rebeca. O tema da lei da contratación, non? Un pouco que decía Marta, o que diste ahora Rosa, que non é o mismo, vamos, ou polo menos a resposta non pode ser a mesma. A resposta a Marta é máis sinxela, polo menos desde, para min, estando aquí. Sería decir, ese problema das adxudicacións é un problema que deriva da lei de contratos. Eu estou tan en contra da lei de contratos na contratación de obras de restauración como podes estar ti ou calquer que se dedica á restauración. É un problema que cada un desde o seu ámbito de opinión, no mercado libre, na opinión pública ou desde a administración, habrá que intentar convencer algún día o ministro de Hacienda, que de quen depende esa lei, pois que ten que facer leis distintas para contratar cousas que son tan distintas como restaurar un monumento ou asfaltar unha estrada. E ao día de hoxe é a mesma lei, con o mesmo procedimento e con a mesma metodoloxía. Probablemente, na situación actual, nos asfaltados das estradas hai tal plusvalías que permiten marxes que sabemos o que pasa con esas cousas, que levan a introducir unos elementos de control e uns procedimentos de control tan exhaustivos e tan rígidos, co cual todos estaríamos probablemente de acordo para aplicar os asfaltados de estradas, que, como a lei é a mesma, tamén temos que aplicalos a restauracións de edificios onde non hai esos marxes, nin hai esas cuestións. O sea, eu levo moitos anos na administración. Non é por presumir. Creo que me coñecedes, ou polo menos que me coñecedes, non é por presumir. Eu, dentro da Administración de Cultura, na Xunta de Galicia, nos concellos en Galicia, nas diputacións, no Estado, no que eu coñezo o Estado, todas esas cuestións do 3%, do 4%, tal, na contratación de cultura sería imposible. Porque non hai ese marxen. O sea, non o hai. O sea, non hai esas plusvalías, está todo medido. Está tan medido que é absurdo que alguén baixe nada dun proxecto de restauración. Porque, sobre todo dos proxectos públicos, porque Iago o ten sufrido como arquitecto do outro lado, que tamén se queixarán, supoño, dos honorarios, pero nós queixámonos deles, porque fixándolles o presuposto límite cando ten que ser fixado. O sea, ás veces a administración ten un diñeiro, non ten máis. E lle encargas un proxecto a algún arquitecto de 100.000 euros, ele intenta facer un proxecto de 150, porque, xa que estou ali, é unha pena, non deixar de foscar non sei que, vou montar un andamio, é unha pena. E nos facemos trampa, decía un antigo compañeiro noso, que foi xefe de servicio, nos facemos trampa xogando solitario. O sea, intentamos, pola boa voluntade de todos, facer o máis posible. Entonces, ese marxen non o hai. Por que hai baixas? Porque está así o sistema. Por un lado, porque hai un sistema de adxudicación que as determina. O sea, se non hai baixa económica, non hai adxudicación. O cual a determina. Eu acordo uns contratos que todos coñecemos aquí da Cidade da Cultura, que a baixa estaba limitada ao 15%. Pois a Cidade da Cultura, todos os edificios da Cidade da Cultura construíronse cunha baixa do 15%. Por que? Porque había un prego de condicións que decía que se baixabas ata o 15 levaban 8 puntos e se baixabas ao 15,2 quedabas fora. Bueno, eso con saber ler en castelán ou en galego, dependendo do idioma no que este o prego, é fácil de cumprir. Se nós temos un prego que a máis do 50% da puntuación está na baixa, porque o día a lei de contratos, como todo mundo sabe ler,
pois dirá, pois hai unha forma de ganar un 50% destes puntos que é arriscándome e ofertando menos cautos que calquera dos que hai alrededor. E nos facemos trampa. Todos. Eu, ás veces, insisto, e vos que traballades coa Consellería, supoño que nós, ás veces, ou sempre, dicimos, oye, se non te entra no teu presuposto, se entendes que teu problema, non veñas ao concurso, non presentes unha oferta. Se é un concurso libre ou se é un concurso por invitación, porque é facerse trampa. Pero hai xente, estes anos de crise son moi duros, hai moita xente que non ten ningún traballo e que prefire perder cartos e meterse. Hai tamén xente como que é arriscada. Entón, eu, como decía antes, eu creo que non está ninguén legitimado para que todo o mundo comparta o que di a Lei de Patrimonio sobre a consideración de patrimonio ou que pensamos nós sobre o patrimonio. Pensamos nós, desde logo, todo o mundo está legitimado para que ninguén comparta o que penso eu. O sea, desde o primer momento. Pero incluso do que di a Lei de Patrimonio. De opinar outra cousa. Ahora, ninguén está legitimado para non cumplirla. Ahora, xente que opina en contra da Lei de Contratos, hai moitos máis que da Lei de Patrimonio, que xa decir, pero ninguén está legitimado para non cumplirla. Entón, o que temos que conseguir é que a cambie. No tema da supervisión dos proxectos, bueno, pois, os medios son os que son, e aínda habendo os medios que hai, habendo máis, os técnicos de patrimonio somos humanos. Cometemos errores, nos equivocamos, e temos carencias en aspectos, que se nos poden pasar cousas. A supervisión dos proxectos pretende ser unha supervisión formal, desde o contido do documento, o que falábamos antes, de que se axuste a un esquema que garantice que alguén está sendo consciente que está actuando no patrimonio e xustifique por que actúa, como vai actuar e que espera obter. E iso o explicita dunha forma crítica, que tamén é perfectamente libre de facelo e argumentalo, e o técnico que ten que estudar esa argumentación, ese estudio, e xustificar, entender, avaliar coa súa firma se está conforme ou non co que di aí. Que logo, puntualmente, hai errores de bulto. Hainos en proxectos malos, porque o que fai o proxecto, e hainos en proxectos boísimos, de técnicos con moitísima experiencia, pero un proxecto, un documento complexo, oxalá se puxera todo o mundo a redactar intencionadamente a memoria, e explicitar todas as cuestións, e logo a redactar o prego de condicións explícitamente con esa memoria, punto por punto, e logo o presuposto, punto por punto, e ademais logo o proxecto cos detalles construídos punto por punto. Pero non é así, en realidad, sobre todo en proxectos grandes. Hai moito traballo prefeito para conseguir esas baixas que falábamos antes, que como o diñeiro que hai para facer, non porque estén axudicados a baixa, sino porque non hai cartos. O sea, o traballo de intervención no patrimonio non se paga suficientemente. Eu diría, nin o dos funcionarios da Xunta se paga suficientemente. Eu vos podo asegurar que a arquitecta de Pontevedra, que está aí sentada, traballa moito máis a de patrimonio que a de sanidade. Pero, vamos, o aseguro é o mismo. O subdirector de Conservación e Restauración que está aquí sentado traballa moito máis que moitos subdirectores que hai na Xunta. E cobramos o mesmo, ela cobra o mesmo que os arquitectos da súa categoría profesional. Por que estamos aquí? Hombre, eu quero pensar que no caso da maioría dos que estamos en patrimonio, porque temos unha afición e unha vocación por este tema. Responsabilidade e voluntariado. Claro, pero si alguén voluntariamente baixa os honorarios e ademais baixa sobre unhos honorarios que con coñecemento, recoñezo, pero son os que hai, son os que paga a Consellería de Cultura, pois logo terá que facer economías de escala e ao mellor fotocopiar un presuposto, ou ao mellor non redactar cada vez as partidas do presuposto e sacalas dunha base de datos e salen cousas.
ás veces, e aí tamén está a nosa profesionalidade e a experiencia que teñen os nosos técnicos, a veces errores dese bulto os detectan e dicen, mira, pero Rosa Benavides está cansada de saber o que é unha limpeza. Si o pon aquí, é que se equivocou. Si o pon outra persoa, claro, pero se o pon outra persoa que non coñeces, que é a primeira vez que actúa, que ademais, aparte de estar mal aí o presuposto, hai unha estrutura do proxecto que te dá, pois entón vas con máis calma e vas meidando todo, o sea, os que, non sei, os que traballades na educación, supoño que é algo parecido aos que traballamos na administración supervisando proxectos. Pois, en función do coñecemento que tes do alumno, pois a veces te lees todo o examen con puntos e comas e a veces lees a primeira frase e a última e dices, bueno, pois está na segunda liña e o aprobo. Pois hai proxectos que sabendo quen o fai, pois vas a mirar o xusto, porque tamén o tempo hai que administrarlo. Ora, anoto e recoñezo esa crítica e o que me toca a mí, na miña responsabilidade como suditor, é intentar corregir esas cousas. Bueno, como una llamada de atención a que está bien, ella, o sea, sí, tenemos esta idea en la cabeza, ¿no? De que efectivamente es un documento histórico que tienes que preservar todo lo que puedas preservar de él, pues que no se cuelen cosas de ese tipo, ¿no? Eso no tema da restauración en concreto, non? Sí, el tema da restauración, sí. É máis delicado que pase, porque ademais da supervisión do proxecto, no caso da restauración, sexa quen sexa o promotor, sexa unha promoción pública ou sexa unha promoción privada, hai un seguimento bastante continuo da intervención. No caso das intervencións privadas arquitectónicas non hai ese segmento, non se pode facer. Entón, aí sí que hai máis cancha libre. Con respecto ao tema dos morteiros, porque me parece importante, comentarvos unha experiencia do último proxecto no que intervín que para estudar as iglesias altomedievais en Galicia. E un das partes do proxecto era, como sempre estamos dándolle voltas a si este aparello é do 7, do 8, do 10, do 15, decidimos facer un traballo de recollida sistemática de morteiros. Inicialmente fixemos un traballo de prospección identificando os morteiros que supostamente podían ser antigos, etc. Pero a maior parte das igrexas están resultadas con cemento en un momento determinado. Entón, descartamos inicialmente as que tiñan rexuntes de cemento. Cando xa estábamos en unha fase de desesperación porque realmente tiñamos 5 igrexas nas que podíamos recoller morteiros, decidimos solicitar un permiso para facer unhas catas e comprobar se debaixo dos morteiros de cemento estaban os orixinais. E a nosa sorpresa foi que non en todos, pero en moitos sitios, sí que, aínda que se puseron estes morteiros antes de cemento, agora máis de cal, se conservaban ás veces hasta 2 capas, morteiros de cal que se introducen a partir do 11 máis ou menos e os morteiros de terra que son pois máis ou menos hasta o século X, principios do 11. Estamos obtendo resultados moi bons. O comento porque o tema dos morteiros parece unha nimiedade e non o é, porque a nos, por exemplo, a hora de obter unha datación absoluta do edificio é fundamental ese tipo de estudos, non? Entón, sí que é importante que non se levanten. Pero, bueno. Alguén quere facer algunha pregunta máis? Quizás a experiencia así un pouco acumulada e moi contrastada con amigos e tal, é que outro día houve aquí un seminario sobre os órganos, non? E o plantexamento que fixo a parte de arquitectura que estaba na mesa como ponente foi de que o órgano non se pode desvincular do coro e, a su vez, todos estes dous conxuntos non se pode desvincular da vía sacra e, por suposto, que se pode desvincular da capela maior, do presbiterio, porque é unha unidade.
Entonces, enfrentarse metodológicamente como a cosas halladas, pues es errático inicialmente, ¿no? E, collendo esta metáfora, unha fábrica é poñer alineadamente unha serie de pezas de pedra tomadas con morteiros e a veces con un intermedio que é unha capa de recheo donde o morteiro se encontra con cachotería hasta coller a outra olla. Bueno, pois un morteiro non se pode tampouco coller individualmente, hai que coller a fábrica, a sección da fábrica e o tramo da fábrica que teña unha unidade, que por os métodos arqueológicos se descubre facilmente onde están esas unidades, ¿no? E datas, etc. Entón, eu, como experiencia, e collendo esa metáfora dos órganos, coro, etc., pois nos morteiros temos que ir por igual, ¿no? Na Catedral de Tui, Manolo e eu tivemos unha experiencia moi interesante co plan director. Tiñamos nas paredes interiores da catedral, ou as que quedaron interiores por achegamentos de novas fábricas, tiña unha pátina así rojiza. Dice, hombre, chegou un ilustre, magnífico restaurador e caracterizador de todas estas cuestións, con moitísima experiencia, que dice, hombre, por fin atopamos unha fábrica medieval que ten unha pátina. E atopamos a pátina. Claro, chegou un temporal e empezou a salir por as xuntas toda unha serie de elementos de o morteiro que estaría aí delante que resultaba que era de cerámico, porque a cerámica está por ali, non? E claro, metido dentro en ese recheo e en esas juntas, a auga que entraba, porque eso sí que entraba, tiña que buscar unha saída, e a sair me lavaba toda a fachada dese color rojizo do barro. Bueno, claro, se non ves todo ese tema, o que está o recheo, as juntas, non sei, o despiece, tal, etc., pois é difícil ambientar e caracterizar e interpretar, vamos, o documento en ese arquivo, e a veces museo, en ese arquivo, ese documento construído, pois ten unha unidade, e se as fábricas son así, desde dentro e hasta fora. Entón, entendes os efectos do clima, entendes os efectos da condensación, comprendes os efectos que pode traer un movimento sísmico menor, porque previamente se lavou e descorxonou o recheo. Ao final, esa visión, digamos, plural, interdisciplinar, transversal e buscando a unidade real, non a que tú ves simplemente coa percepción, pois non nos leva a ninguna boa caracterización. Hai outros exemplos que tamén nos tocou pelear Manolo e eu, e que tamén esta idea da unidade e a comprensión unidade estructural dun edificio, desde a cuberta hasta a cimentación da cripta, pois, se non entendes así, é difícil ver como funciona todo o sistema hidráulico dun edificio ou confundir como vai o recorrido por gravedade, capilaridade, todas as augas que entran indebidamente por mal defecto de construcción ou simplemente porque non se ten conservado por dificultades seculares, non? Entón, esa visión, se algo vale, o que a experiencia a define, é obrigado, casi tamén de conciencia, transmitilo e dice, oye, non perdades nunca esa unidade. Bueno, aquí parece que me pasei a clase da escola, perdonadme, pero acabo de darme conta, ¿no? Bueno, de todas formas, temos que marchar, porque son as 8. Moitas grazas aos, por suposto, os participantes pola súa generosidade e a vos por vir. O seguinte, dentro dun mes, como sempre, será sobre a Rochaforte, o 27 de abril. Sí. Grazas, ata logo.